As restriccións ás reunións sociais relaxanse en Galicia a partir desta fin de semana. Dende a medianoite do sábado non haberá límite a agrupación de persoas nin en domicilios privados nin nos exteriores. Non se proíben as reunións nas vivendas nin os espazos públicos, aínda que seguimos recomendando que se manteña a cautela. Sabemos que canta máis reunións e máis numerosas, hai máis risco de virus, virus que sigue circulando en Galicia, virus que aínda non derrotamos na súa totalidade. Tamén quedarase en efecto a norma que prohibía as reunións de non conviventes entre a 1 da madrugada e as 6 da mañá. Precisamente a 1 será o horario de peche para calquera local de hostalería, independentemente da súa licenza. O que si se manteñen son as limitacións no número de persoas por grupo. Así, se mantén a limitación de 6 persoas no interior da hostalería, pero suben de 10 a 15 persoas as que se poden xuntar nun único grupo nas terrazas. Sempre cando o Ministerio cumpra e retire definitivamente hoxe a orden de medidas que está publicada no Boletín Oficial do Estado e que impediría esta decisión. Para poder pechar a 1 da madrugada, bares e cafeterías deberán instalar medidores de CO2, como xa fixeron no seu momento os restaurantes. É un marchamo de calidade para a hostelería galega e un marchamo de seguridade para os consumidores. E tamén estamos convencidos que será moi eficiente durante todos estes invernos próximos un medidor de CO2 para que os propios profesionais da hostelería e os seus clientes saiban que están en lugares seguros e, no mesmo xeito que vale para a COVID, vale perfectamente para outras enfermedades infecciosas, como poden ser as gripes. A vindeira semana, o Comité Clínico abordará unha revisión integral de toda a regulación das actividades afectadas pola COVID-19, como a hostalería, a cultura ou o deporte. E que todo este traballo dos últimos meses, do último ano longo, foi un traballo que dá como consecuencia este mapa, que era un mapa moi esperado dende fai tempo para poder acreditar que Galicia está na fase final da pandemia, salvo variantes descoñecidas neste momento. Segundo Núñez Feijóo, estas decisións veñen respaldadas polos datos. Onte mesmo, Sanidade anunciou que a partir do sábado non quedará ningún concello nos niveis máximo e alto de restriccións por COVID-19.